Benvida a todas as persoas que nos están vendo, moitísimas gracias ao Museo de Belas Artes da Coruña polo convite que fixo os distintos profesionais da cultura para falar dunha obra ou dunha experiencia dentro do museo. O meu nome é Beatriz Álvarez, son xestora cultural e imparto obradoiros de Historia da Arte dentro dos centros culturais da cidade. Escollín unha obra para falar de Lolita Díaz Baliño. A obra escollida son As fadas do caracol, unha preciosa acuarela sobre pergameo que pertence aos fondos do museo. Aquí temos a obra dun artista que nace en 1905, unha muller artista que vai a desenrolar toda a súa trayectoria pois no século XX, na Coruña sobre todo, porque vai a compatibilizar a súa trayectoria de artista coa de formación. Ela vai ser profesora de debuxo dentro de artes e oficios aquí na Coruña e ademais vai poseer unha academia onde tamén dá formación sobre pintura para os distintos artistas que queiran destacar. Desa academia poderíamos salientar figuras como María Antonia Dans ou María Elena Gago, que van pasar por esa formación con Lolita Díaz Baliño. Lolita Díaz Baliño ten unha trayectoria moi destacada. Xa gaña unha beca da Diputación no ano 1929 para formarse en San Fernando, en Madrid. Finalmente vaina rechazar por motivos personais, pero tamén quero salientar, por exemplo, que no ano 1938 vai ser Lolita Díaz Baliño e María Corredoira as mulleres pintoras que van a entrar na Academia de Belas Artes da Nosa Señora do Rosario, que non volverá a admitir outra muller hasta os anos 70. Quero destacar o papel desta muller que pertence a unha familia de artistas, porque seguro que polo apelido Díaz Baliño xa vos sonará a Ramiro, Indalecio e, como non, Camilo Díaz Baliño, o pai de Isaac Díaz Pardo. Pero hoxe, sobre todo, quero salientar o papel da muller artista, Lolita Díaz Baliño ou María Dolores Díaz Baliño, e sobre todo destacar esta pequena acuarela que ten o museo. Creo que ahora mismo está nos fondos descansando, non? Porque estivo moito tempo en exhibición, onde vemos pois ese detallismo, esa minuciosidade, ese estilo que se acerca ao modernismo, moi decorativista e que incluso ten pois algún halo de simbolismo nesta obra. Invítovos a investigar sobre as fadas do caracol ou sobre a figura de Lolita Díaz Baliño. Moitas gracias a todos.